Morre un home en Meis tras sufrir presuntamente unha intoxicación por monóxido de carbono. A vítima é un varón de 36 anos. Foi prender un xerador tras registrarse a medianoite un apagamento por un corte de luz. Pola mañá atoparon inconsciente. Os feitos tiveron lugar no interior do supermercado da familia do falecido. Malia a rápida intervención dos equipos de emerxencias, non se puido facer nada por lle salvar a vida. Cando nos chegamos aquí, que xa levaba un tempo ventilando, deronos medicións por encima de 300 partes por millón, que xa é bastante perxudicial para, en este caso, para a vida. E o que fixemos foi ventilar as zonas que tiñan moi mala ventilación, porque era unha zona bastante grande e con moi pouquiños huecos de ventilación, especialmente a zona do garaje, que é onde estaba o rapaz que se atopou, en este caso, falecido. Mércores 4 de febreiro, boas tardes, benvidos ao Galicia Noticias. A provincia de Ourense cambia os atrancos da neve polo temor aos ríos, que xa rebordaron en varios puntos, dificultando a vida cotiá, sobre todo no rural. Así, como van ver, están os dous institutos de educación secundaria de Xinzo de Limia. Os aparcadoiros, os patios e as zonas verdes e a planta baixa completamente anegadas. A terra xa non dá absorbido tanta auga. Nese concello, unha chea de estradas e pistas están cortadas. Por sorte, de momento a auga non chega ás casas. El instituto, sobre todo las zonas comunes y el patio, pues son las que se ve que son las que están inundadas. Reubicaron dúas aulas que estaban na planta de abaixo para arriba, os dous institutos están con agua a tope, e nós nas dependencias da Moreira, no que tamén sigue todo inundado, estamos moi pendientes, lóxicamente, da piscina climatizada e do pabellón. Eu nunca o acordo así, levo aquí 145 anos e nunca na vida vin o río así desta maneira con tanta auga. Hai varias pistas por aí cortadas ca agua. Dicen que sigue toda a semana chovendo, entonces esta xente destas casas por aquí, estes animaliños van a morrer afogados, porque é moito xa. Unha consecuencia da reiteración de temporais é o estado de moitas estradas e pistas secundarias e locais. Se xa habitualmente están mal, agora hai casos en que se achegan o intransitable, co problema engadido de que non se poden amañar porque non hai treguas meteorolóxicas. Os que van por elas constatan que o seu estado empeorou nas últimas semanas. Sí, muchísimo. Nos últimos 15-20 días están empeorando muchísimo. Hai moitas carreteras polas que é inviable transitar. Tanto das desfeitas, todas cheas de buratos, hai que andar seguido esquivando buratos. Este cacho está bastante deteriorado, sí. Está bastante... Bueno, que hay que ir esquivando los baches, y más con un turismo. Un turismo para dejarla cubierta o la llanta es muy sencillo. Y si tenemos que estar pendientes, lógicamente, de la conducción y de esquivar baches, algo puede fallar en algún momento, que somos humanos. A vaga de roubos na comarca do Barbanza non dá tregua. Esta vez os ladróns asaltaron vivendas, pero tamén se cebaron con negocios e edificios públicos. Roubaron en casas de Corrubedo, tamén entraron no Centro Social de Carreira e en Ribeira atracaron un bar. A Policía Nacional mantén aberto unha investigación para dar cos responsables. La vecina que nos cuida la casa, diciendo que se habían entrado a robar. Entonces nos dijo que estaba aquí todo deshecho, que estaba toda la puerta rota, que está toda la puerta rota. E como somos artistas, os que veñen somos artistas, e non os oímos. É que non os oímos. Fa máis daño que o que rouban. E veñen cando queren e fan o que queren. E vivimos así, non sin vivir. Todos os días pensando a ver quen lle vai a tocar a próxima vez. Traxedia en Meis. Un home de 36 anos faleceu a consecuencia presuntamente dunha intoxicación por monóxido de carbono. A vítima acudira a medianoite ao supermercado da súa nai para activar un xerador eléctrico porque se fora a luz. Atopárono inconsciente pola mañá cando foron abrir o negocio. Ao redor das 11 da mañá, a forense ordenaba o levantamento do cadáver e o traslado para realizarlle autopsia. A vítima tiña 36 anos. Era o fillo da propietaria do supermercado situado no baixo do edificio na avenida Médico Paz García de Meis. Segundo fontes da investigación, acudira a medianoite ao local para activar un grupo electróxeno no soto porque se fora a luz. Atopárono inconsciente pola mañá cando acudiron a abrir o negocio. Os sanitarios só puderon certificar a morte e detectaron unha elevada concentración de monóxido de carbono. Como eles entran con explosímetros, deronos a referencia de que lle estaba indicando unha concentración moi alta.
e non tiñan moi claro de podía haber sido de un generador, pero non o sabían. En cando nos chegamos aquí, que xa levaba un tempo ventilando, deronos medicións por encima de 300 partes por millón, que xa é bastante perxudicial para, en este caso, para a vida. E o que fixemos foi ventilar as zonas que tiñan moi mala ventilación, porque era unha zona bastante grande e con moi pouquiños huecos de ventilación, especialmente a zona do garaje, que é onde estaba o rapaz que se atopou, en este caso, falecido. Do cual supoñemos que levaba xa un bastante rato na zona e posiblemente a exposición prolongada foi o que provocou este caso a súa falecemento. Unha concentración de gas letal sumada a escasa ventilación e un tempo elevado de exposición a él puideron ser a combinación fatídica. Para que te fagas unha idea, o tarado que nos temos do explosímetro se empeza a pitar a partir de 20 partes por millón e o 0,61 comunicounos que no momento en que eles entraron chegaron a medir hasta 400. Do que nos creemos como hipótesis principal é o funcionamento de un grupo electróxeno que estaba funcionando no garaxe da zona e que en este caso posiblemente o uso prolongado e a mala ventilación do local provocou esa acumulación, en este caso, de monóxido. Os servizos de emerxencias advirten de que calquera motor de combustión que produza gases tóxicos debe estar en zonas ventiladas e o menor tempo posible. Afortunadamente non houbo que lamentar danos persoais en Beade, onde os veciños levaron un bo susto ao arder o almacén dunha ferraxería. A rápida intervención dos bombeiros e a chuvia fixeron que puidera sufocarse a xiña. Toca limpar e retirar os refugallos despois do incendio neste almacén dunha ferraxería en Beade. Eran as 8:20 da tarde cando os bombeiros recibían varias chamadas de alerta polas lapas que saían desta instalación na Avenida do Porto. As 9 da noite, así, foi cando estaban aquí os bombeiros, eran 3 coches de bombeiros, e isto estaba todo en llamas. Salía un fume enorme, un fume negro, aparte un cheiro que xa, chegaba, eu vin porque eu vivo aquí a sobre 50 metros, e co olor que había abaixo, por iso vin hasta aquí arriba a ver que pasaba. Os bombeiros investigan agora a orixe do incendio, que podría estar na explosión dunha pequena batería. Non houbo que lamentar máis que danos materiais grazas a que o negocio estaba pechado na hora da deflagración. Máis que nada era a fumareira aquí dentro. Xa llamas, o primeiro sí, pero despois foi todo fume, todo... Pasa que tamén estaba chovendo, tamén a xente do edificio tuvo que baixar para baixo por culpa dos tóxicos. O incendio é a noticia do día en Beade. Dixeron que se asustaron, tuveron que desalosar as vivendas de arriba porque as llamas causaron bastantes estragos. Entereime ahora no centro, como dixo do Centro Cultural, non te enteraches que ayer que ardeu a ferretería de Fernando Alonso, pois, nin idea. Non mirei nin pasar o bombeiro nin nada para cá. Eu vivo aí ao lado da carretera, pero non me enterei para nada. A mesma empresa conta ademais cun local que foi asaltado por 3 encapuchados armados con escopetas no 2024 que fuxiron do lugar e queimaron o coche roubado que usaran pouco despois nun monte de Bembrive. Imaginen por un momento estar en pleno inverno máis de 2 meses en electricidade na casa, pois é a situación que lles toca vivir os veciños dun inmoble da Sagrada Familia na Coruña, onde a finais de novembro se registrara un incendio no cadro eléctrico que cobrara a vida dun home. Con esa situación, moitos buscaron unha alternativa habitacional, pero os que non lles queda outra tiveron que regresar sen luz ás casas. Pasaron 10 semanas desde que se orixinou un incendio no cadro eléctrico deste inmoble da Sagrada Familia e os veciños aínda non recuperaron a normalidade. Estamos igual. Estamos moi mal. Ninguén esquece aquel 27 de novembro no que 37 veciños foran desaloxados das súas casas. Hoxe, moitos aínda non regresaron porque seguen sen electricidade. Estou viviendo en outro piso independiente, pero hai que tengo outro sitio onde estar, pero hai gente que no. Y tengo un amigo, por ejemplo, que está en casa de una tía, hay otra gente que está en casa de amigos, cada uno lo que puede. Hay algunos que, por lo que yo sé, están pagando un alquiler, hay otros que están pagando un hotel. Sin calefacción na casa, sin nada, imagínate. De día no tenemos problema, yo porque tengo gas ciudad para cocinar y para ducharnos, pero hay mucha gente que tiene todo eléctrico y no puede. Se busca la vida por ahí.
Y nosotros estuvimos sin luz desde el 27 de noviembre hasta el viernes pasado y el lunes devolvieron la luz al bajo de al lado. Somos nosotros que tenemos luz, el portal y un ascensor. O luns pasado tiveron unha xuntanza na que lles comunicaron que ao longo deste mes a conexión eléctrica quedaría recuperada. Eso din, pero agora está chovendo, parece que non poden traballar se mentes chove. Cuando hay días secos que no llueve, pues bueno, vinieron los electricistas y estuvieron haciendo el hueco para instalar los contadores y ahora tienen que ir por fuera, poner todo por fuera, por el lado de los patios. ¿Qué pasa? Que como llueve, pues no pueden meter los cables. Ahora van a poner unos andamios, van a tapar con una lona para poder seguir trabajando y luego pues vienen otra vez los albañiles. Se quedou en que vamos a apagarnos o cableado e despois a ver que pasa para poñer a luz canto antes. Tras o incendio no que un veciño perdeu a vida, a Policía Nacional prendera 2 homes como presuntos responsables por manipular o cadro eléctrico. Despois de pasar a disposición xudicial, quedaron en liberdade, malia que están investigados por delitos de incendio, homicidio imprudente e lesións. Digamos que circulando polos establecementos pedindo donacións en nome do Solifest, o cal xa nos chamou a atención porque nós solo recadamos o día do propio evento. Incluso chegou o noso aviso a través do Nautilus, que é un establecemento que está na propia plaza onde nos montamos o evento, co cal son moi valentes ou descoñecen un pouco o funcionamento do Solifest porque foron directamente a intentar estafar a casa. Envían a prisión provisional a muller que acoitelou un home nunha cafetería de Catabois, en Ferrol. Detiveron ali mesmo despois de que entrara pola porta e picara a un cliente cun coitelo, presuntamente sen coñecelo de nada. A investigación segue aberta para esclarecer as causas da agresión. A muller foi enviada a prisión sen fianza, investigada por un presunto delito de lesións ou ben de homicidio en grao de tentativa. Un operativo antidrogas sáldase cun home detido na Pobra esta mañá. Trátase dunha fase máis da Operación Saona, que en setembro logrou intervir case 4 toneladas de cocaína descargadas nese mesmo concello, na Pobra. Hoxe reabriron a operación para registrar o domicilio e o taller do home finalmente detido. Sería o irmán dun dos presuntos líderes da trama que xa está en prisión dende setembro. En pouco máis de 2 meses, a Asociación Amencer de Vilagarcía, que traballa con rapaces con problemas motrices e neurolóxicos, celebra unha nova edición do evento Solifest, un festival solidario en que só se recadan cartos esa mesma xornada, pero saben dun intento de calote por parte de varias persoas que empregan o nome da asociación para pedir axuda económica. Desde hai 2 anos, no barrio do Piñeiriño, en Vilagarcía, celebrase un evento solidario, o Solifest, un festival en que os protagonistas son os usuarios de Amencer, un centro de día que atende rapaces con afectacións motrices e neurolóxicas e que ten as súas instalacións nesta zona. O 19 de abril é a data escollida pola organización para esta ocasión, pero hai uns días detectaron que un grupo de persoas están utilizando o nome do evento e a súa causa solidaria para recadar cartos. Desde a organización do Solifest advirten de que só recadan cartos o propio día do evento, así que lanzan unha alerta despois de ter coñecemento sobre este intento de calote. Sí que temos constancia de que chegaron a pedir incluso donacións de 300 euros ou donacións de tipo anual. Nos queremos deixar ben claro que ao final todo o que recadámoslo gracias á solidaridade da xente e nos, aparte de, pois, o mellor, un gran espectáculo, pois habilitamos tamén zona gastro, os establecementos daqui das pistas doan unha parte do que se recauda de vender o vermú solidario. Pide dinero en nome de Amencer, non estéis. A única vía oficial para realizar achegas económicas é o propio día do evento, así que calquera solicitude fora desa data é unha fraude. Por iso lamentan que se tente utilizar a solidaridade da xente para sacar cartos, un diñeiro que se destina a mellorar os equipamentos do centro. Esos cartos sempre son moi ben aproveitados. No primeiro Solifest conseguimos un rato ocular
co cal rapaces sin mobilidade poden, digamos, comunicarse ou acceder a contidos audiovisuais só cos ollos, e o ano pasado decidimos invertilo, que nos viu moi ben, que está gustando moito, nunha cinta adaptada para eles, unha cinta de correr e unhas paralelas. As actividades do Solifest deste ano aínda non están pechadas, pero teñen sobre a mesa moitas propostas, así que polo de agora a súa preocupación está en lembrar que non piden doazóns porta a porta e convidar a ese gran festival que se celebra o 19 de abril. Case 3 anos e medio despois da traxedia, arquívase a causa pola morte dun alumno sepultado por un muro nun instituto de Ourense. Atrapárono a caída dun tabique no vestiario do pabellón polideportivo. A xuíza admite que esa parede duns 1.400 kilos estaba mal proxectada e mal executada. Pero o arquitecto e o aparellador responsables xa morreron, así que entende que non hai a quen imputarlle cargos penais polo tráxico suceso. Con todo, a resolución de arquivo da causa aínda se pode recorrer. Imos xa coa desesperación en Ribeira pola vaga de roubos que lles afecta a negocios pero tamén a casas particulares. En Corrubedo os ladróns téñeno moi fácil, coa vila prácticamente baleira. O último, descubrírono esta mesma mañá. Acaba de ser último intento de roubo nunha casa de Corrubedo. Pero o portal, a porta e a ventana da playa. E bueno, isto xa é un sin vivir, porque isto é todos os días, todos os días. Un sen vivir porque no que vai de semana levan 3 casas e o certo é que no inverno aquí teñeno ben fácil. Para eles é como unha salsa, porque como é un pueblo de turistas, que entran, van e veñen cando queren e fan o que queren. Do mes pasado me parece que foron 5 e agora deben levar 3 como este. Casas cerradas, aquí non os oímos. Polo que fora aquí non o conseguiron, nas 2 anteriores tiveran máis sorte. Tamén casas de veraneo, neste caso de xente que vive no País Vasco. Por esta foto soubo un dos propietarios que lle entraran na casa. Fixo máis de 600 kilómetros para vela desfeita. Ayer a las 10 de la mañana, la vecina que nos cuida la casa, diciendo que se habían entrado a robar. Entonces nos dijo que estaba aquí todo deshecho, que estaba toda la puerta rota, que está toda la puerta rota. Los cajones de la cocina estaban todos abiertos, todos tirados. Aquí este armario, todas las zapatillas y todo lo que teníamos ahí de verano, todo tirado también y todo así. Los cables de ahí de la televisión, la antena, arrancado los cables todos de ahí. Tentaron ou tentouno pola porta e conseguiuno pola ventá, mesmo fixo un burato para apoiar o pé. Unha vez dentro, campou as súas anchas coa complicidade que dá a falta de veciñanza. Una televisión grande de aquí, se llevaron otra televisión de una habitación, otra de otra, se han llevado 2 calefactores, se han llevado un dosificador para la humedad y todavía estoy haciendo recuento de las cosas. La televisión era de 50 pulgadas, cogía toda la extra, era una televisión grande. Ás veces hai sorte e os obxectos recuperanse porque xa saben onde buscar. No caso de Corrubedo, todas as miradas apuntan a un veciño que ten máis dunha dúcia de detencións por roubos. Antes de Navidad ou por Navidad, que foi outro grupo de persoas que levaron outro tipo de obxectos, pero bueno, esta persoa xa va a cousas máis concretas como bebidas alcohólicas ou algún tipo de electrodoméstico que lle faga falta ou así. Pasa o mesmo en Carreira, co que entrou no centro social, rebentou a cristaleira cun cacho de pedra. Sospeitase dun veciño da parroquia. Esa mesma noite tamén saquearon un bar do centro de Ribeira, outro máis e outra vez, porque xa lle entraran antes. Todo apuntado aos delincuentes habituais dos que buscan cartos rápidos para unha dose. E a policía só lles queda facer rondas e seguir pedindo máis axentes. Non se fala de outra cousa e non se ve outra cousa. Temporal a todas horas e por todos os lados. Aí ven un camión accidentado na A57 en Gondomar. Na A55 no Porriño, unha árbore caeu sobre unha furgoneta, o condutor quedou ferido, e na Coruña importante corremento de terras nun acceso ao polígono de Pocomaco, o Coliseum e unha gran superficie comercial. Un home resultou ferido esta mañá ao caerlle un árbore en riba da furgoneta que conducía. Foi pouco antes das 10 na A55 o seu paso polo concello do Porriño. O home precisou asistencia sanitaria. A árbore que ven nas súas pantallas caeu e quedou na vía interrompendo o tráfico. Retiraron os bombeiros e a circulación quedou finalmente restablecida en cousa máis ou menos dunha hora. E así como ven agora, quedou este tráiler despois de emborcar en Gondomar.
Se ven un amasillo de vehículos non é porque chocaran, é o que transportaba o tráiler que levaba outro camión e unha formigoneira na plataforma. Saiu da vía por causas que se descoñecen. Foi sobre as 8:30 da mañá na AG57 á altura de Vincios. Malia o aparatoso do sinistro non provocou feridos. Susto tamén na Coruña, neste caso por un corremento de terras. Obrigou de feito a cortar o tráfico en dirección ao Coliseo e a un centro comercial próximo. Hoxe a circulación está parcialmente restablecida, pero como ven, a fenda que provocou é máis que visible. A primeira hora o tráfico en dirección ao polígono de Pocomaco rexistrou retencións importantes por este motivo. A estrada, sobre cuxo mal estado xa alertaran os veciños hai meses, viuse afectada polo efecto das constantes chuvias das últimas semanas. Na provincia de Ourense case podemos dicir que pasamos dos atrancos da neve ao medo aos ríos, sobre todo na comarca da Limia. Demetrio. Sí, situación complicada agora mesmo que se segue a vivir aquí en Xinzo de Limia. Onte mesmo o Concello activaba ese plan municipal de inundacións porque situacións como a que poden ver agora mesmo. Este é un instituto o IES Lago da Antela, que xa ven vostedes como está agora mesmo, completamente anegado todo ao arredor. Sí, é verdade que continúan as clases, eso en contacto constante coas autoridades e coa Consellería para evitar calquer complicación. Tiveron que desplazar as aulas da parte inferior cara a superior porque era imposible poder dar as clases na parte baixa, onde tamén chegou a entrar auga. A situación que se repite no instituto que está xusto a continuación, e agora mesmo tamén preocupa a situación que se viviu nas últimas horas no campo de fútbol, que quedou completamente anegado. Agora moi pendentes do que poida pasar nas próximas horas, especialmente pola tarde. A mañá foi tranquila, xa que non choveu, e moi pendentes, como dicíamos, se as chuvias continúan e eses anegamentos agora poderían complicar o paso por diferentes estradas na comarca da Limia. Así están os dous institutos de educación secundaria de Xinzo de Limia. Os aparcadoiros, os patios, as zonas verdes completamente anegadas. A terra xa non dá absorbido tanta auga que está caendo e varias aulas da planta baixa xa están inhabilitadas. Los padres tienen que estar tranquilos. En el momento que hay alguna incidencia, somos los primeros en comunicarles a ellos que se suspenden las clases, en el caso de que llegara tal circunstancia, y si no, que estén tranquilos que aquí el alumnado está con total seguridad. A situación é crítica en Xinzo, onde unha cha de estradas e pistas están cortadas polos desbordamentos do río Nocelo e Faramontaus, afluentes do Limia que está no umbral laranxa. E no río, pois desbordouse e ainda a última casa casi chega auga aí. Hai varias pistas por aí cortadas ca agua, e sobre todo na laguna non se pasa. E hai Quindo Matadeiro aí tamén casi non se pasa, ca crecida. Nunca. En 45 anos que levo aquí en Xinzo nunca vin esta cantidad de agua. Isto é máis. Leva moito tempo que non para isto, non sei, eu xa digo, é unha cousa que non acordo na vida. Non acordo. Agora non sei. Dicen que sigue toda a semana chovendo, entonces esta xente destas casas por aquí, estes animaliños van a morrer afogados. Porque é moito xa. O Concello de Xinzo xa decretou por primeira vez o plan de inundacións para coordinar a resposta de todas as administracións ante esta situación que consideran de emerxencia. Siguen cortadas a pista das Dornas, a estrada que vai de Damil a Parada, sigue cortado a OU 301 Agudes, a altura de Mosteiro, a cidadanía que non utilice eses viales, que utilice outras vías alternativas e que intente desplazarse o menos posible. Eviten, sobre todo, entrar cos coches e pasar a pé porque é perigoso. Por sorte, polo de agora en Xinzo, a auga non chega ás vivendas, pero están moi vigilantes. Llevamos un seguimiento completo de todo, las 24 horas, estamos muy pendientes de la información. Ahora mismo no hay grandes incidencias, quitando Xinzo, lo que está afectando no solamente por los caudales de los ríos, sino también por la orografía de la zona, ¿no?, que es bastante llana y que dificulta el drenaje, también los niveles freáticos que se encuentran muy altos. O Miño en Ourense tamén está no aviso laranxa, así baixa polo centro da cidade o Barbaño, un afluente, parecen rápidos. Tamén o río Avia se está complicando en Ribadavia e a forza do Arnoia xa destrozou pasarelas e áreas recreativas. E segundo as previsións da Confederación Hidrográfica, vai seguir crecendo a auga ata o venres. Outra das imaxes da xornada xa empeza a ser algo habitual e a neve nalgúns puntos da montaña de Lugo e Ourense segue complicando a circulación. Imos en directo ata Pedrafita, sabela como está agora a mesma cousa. Que tal, Raúl? A verdade é que nevou de madrugada aquí nos Ancares.
e iso fixo que moitos veciños, sobre todo da zona alta, da zona do Cebreiro, amenceran esta mañá coa neve á porta da casa. Moitos tocoulles padexar para limpar eses accesos, para limpar eses camiños, pero é certo tamén que comezou a chover moi cedo e iso axudou a limpar esa neve. De feito, continúa chovendo e agora mesmo sería necesario un paraugas. Se vai seguir chovendo nas vindeiras horas. A neve dá unha tregua. É certo que a previsión augura que a neve regresará de 4,48 horas, pero será xa en cotas máis elevadas. De momento dicimos, manda a auga aquí na montaña de Lugo e tamén na montaña de Ourense. Aquí hai mínimas de 4 graus, máximas de 11 nestas últimas horas. Na montaña de Ourense andan entre os 6 graus de mínima e os 14 de máxima. De momento dicimos, aquí as estradas están limpas, non hai complicacións, todas as vías están abertas, iso sí, os servizos de conservación e de mantemento moi atentos, e atentos tamén imprescindibles os condutores. Moi duro, demasiado duro ya. Porque hai moita neve, moita auga, moito frío. E temos medios, temos todo terrenos, podemos vivir aquí prácticamente igual que se fora na capital casi. Estamos acostumbrados. Os que vivimos aquí, que temos a veces 1 metro ou máis, isto é un xoguete. E que vivese pois na casa, o que poda estar na casa ao pé de lume. Claro, a calefacción, a cociña, e o que temos que salir comprar é pouco máis. A chuvia sen descanso estraga o xa deteriorado asfalto de moitas estradas. Os condutores queixanse do mal estado das vías e do perigo que supón circular por elas. Hai avarías a diario pola dimensión das fochancas. O inverno está a ser duro, pero os condutores achacan a situación á falta de mantemento das vías. Rodrigo recolle o leite por varios concellos da provincia de Lugo. Vai co seu camión polas estradas nacionais, comarcais e pola autovía e asegura que non se salva ningunha. Nos últimos 15-20 días están empeorando muchísimo, hai moitas carreteras polas que é inviable transitar. En moitos treitos as fochancas dominan o asfalto, algunhas son de tal tamaño que para esquivalas hai que invadir o carril contrario. Sí, hai baches que son moi pronunciados, que golpean moito no coche. Hai que ir esquivando los baches, e máis con un turismo. Con un turismo para dejarla cubierta a la llanta es muy sencillo. Y si tenemos que estar pendientes, lógicamente, de la conducción y de esquivar baches, algo puede fallar en algún momento, que somos humanos. Porque estes días, máis que nunca, un debe poñer os 5 sentidos ao volante. E de noite, claro, de noite tamén tens o problema que non se ven tanto como durante o día. E claro, os camións levan moito peso, cando metes a roda aínda se abre moito máis. E claro, a un camión igual non lle notas tanto o golpe, pero cando mete igual un turismo a roda xa é outro problema. O inverno está a ser duro, pero para a maioría dos usuarios o problema está na falta de mantemento. Seguido chovendo, cada vez máis fochancas, tápanas con un pouco de alquitrán, pero nada, ao pasar camións e tal, en 2 días están outra vez igual. O que pasa é que as carreteras non miran por elas, ou sea, fan un imprescindible na máis. Agora, cando veña o verán, a mellor tapan un burato por aí, os máis grandes, porque os demais deixanos igual que estaba. Logo, dentro de pouco tempo, estamos na mesma. Como está o tempo é moi difícil, porque regalas hoxe mañá, ben ves, chovendo seguida é complicado. Pero, bueno, ainda así, con todo iso, pásanos como a Coutran, está todo fatal. Os temporales non os podemos remediar, o estado das carreteras si poderíamos facer algo por elas, ou a mellor, pois arreglalas un pouco máis en condicións. Na provincia hai 4 estradas locais pechadas, 3 por asolagamentos e esta de Navia de Suarna tras caer unha das pontes. E toda a chuvia que está a caer este inverno xa lle afecta o marisco de ría. De que xeito, Nuño? Si, Raúl, as precipitacións das últimas semanas causaron unha baixada na salinidade das augas da ría de Muros e Noia. E, por exemplo, o caso nesta praia do Testal, onde, como podedes ver, hai moreas de berberechos sobre a area. Dende a Confraría de Pescadores de Muros e Noia calculan que alrededor dun 70% da especie faleceu durante as últimas semanas, tan só a un mes do inicio da campaña de marisqueo. É por iso que, tanto neste núcleo, un dos principais bancos da ría, como noutras praias da contorna, realizaron dende hoxe tarefas de mostraxe para recoñecer o alcance do problema. A tan só un mes da data prevista para o inicio da campaña de marisqueo, así locen os areais da ría de Muros e Noia.
Praias como a do Testal están cubertas por berberecho morto a causa da perda de salinidade da auga por mor das abundantes precipitacións das últimas semanas. Xa leva 5 ou 6 días con cero salinidade, a partir do quinto día, por experiencia, cando máis morre o berberecho. Que era unha mistura de agua salada mezclada con agua dulce, pero cando chove moitísimo e abren as comportas en Beixamar, sobre todo, pode máis a corriente co mar que ven de fora e moita cantidade de chuvia tamén, a verdade sea dita, e cando nos morre o berberecho. Inicialmente as estimacións da Confraría de Pescadores de Noia eran dun 30% do berberecho morto. Con todo, tras realizar as primeiras mostraxes que arrancaron hoxe nos principais bancos da ría, as perspectivas son máis pesimistas do anticipado. Outro día había un 30% morto o berberecho, a meixa está menos tocada, igual hai un 10%, pero fomos hoxe a flote, además tamén rastreamos na zona da Pé, e, bueno, atopámonos con un 70% morto o berberecho. Dende a Confraría sinalan que esta situación se repetiu durante os últimos anos, aínda que desta volta o maior volume de precipitacións agravou o problema. En consecuencia, piden a instauración dun protocolo de actuación que permita manter na auga unhas condicións que favorezan a supervivencia da especie. Queremos que haxa un protocolo que solten máis agua enchendo o mar e máis na pleamar, porque haxa unha mistura de agua dulce con agua salada. Hai 1500 familias que somos afectados e eu penso que tiñen que ter un pouco de concienciación e soltar un pouquiño máis enchendo a marea. A pesar das circunstancias e da previsión de que cheguen máis borrascas ao litoral galego, os afectados agardan que a mortandade non vaya a máis e permita manter a data de reinicio da campaña de marisqueo no vindeiro 2 de marzo. As últimas alertas por temporal deixan danos importantes no litoral galego. Nas Rías Baixas, a forte ondada fixo desaparecer a praia de Panxón e causou estragos importantes no paseo que permanece pechado. En Vigo, na praia de Samil, a area cubriu completamente o bulevar. Unha imaxe difícil de imaginar para moitos. A forte oleaxe rompe a calma habitual do mar en Panxón. Pero é que vexo tan embravecido así a auga que chama un pouco a atención, a verdad. Aquí é raro que non este tan bravo a auga, vaya. Pero a verdad que, mira, todo o paseo tirou todo, é espantoso. Aquí a praia desapareceu por completo e os destrozos no paseo que permanece pechado son cuantiosos. A oleaxe tirou a varanda e rompeu as lousas. O paseo levou todo, está cerrado, ali o río tamén. Está todo comido, entón... É o mar, ademais son mareas vivas. En Praia América o mar axitado e o vento levaron boa parte das dunas e soterraron parte do paseo. No, está todo por aí, tremendo. E aquí isto nunca cruzou a arena nin esa porquería hacia arriba. Nunca viu así? No, eu nunca miramos isto. Tamén chama a atención esta imaxe. O paseo de Samil quedou totalmente coberto por un manto de area e o desnivel coa praia desapareceu. Es que es la primera vez, toda la arena que ha subido hoy y la verdad en esta zona hay un montón de trozos de los árboles y demás. Mareas muy vivas, se traiga arena, botan arena para arriba, en vez de levarla, tú serve. Chegaron o paseo, sí. O paseo está tapado todo, de aquí a mitad do paseo, todo pasa adiante. Alá outras veces tiña ocurrido de tamén encherse de area, pero vamos, tanto como isto non. Desde os concellos afectados piden moita prudencia e agardan o paso das borrascas para poder valorar e reparar os danos causados. En Cabanas, o forte vento dos temporais arrincou de raíz varios exemplares do piñeiral da praia da Magdalena. Pasear preto deles é perigoso, polo que o Concello fai un chamamento a respectar os precintos que impiden o paso nos puntos máis críticos. Así sopraba o vento o pasado venres no Piñeiral de Cabanas. E estas son as consecuencias que atopamos hoxe. Ata 7 exemplares de gran porte tirados no chan, arrincados de raíz polos refachos. Eu por aí non paso, Teño moito medo de morrer. Feixo moito vento, hai moito pino que esta área todo que ten por debaixo, entonces claro, arránquense. O que pasa é que claro, os árboles aquí non teñen moita sujeción, que digamos. Non é a primeira vez que algo así sucede. Estes xigantes bambellos teñen raíces curtas e están plantadas en terreo areoso. Despois de que varios precintos apareceran rotos, o Concello fai un chamamento a respectar os sinais que advirten do perigo.
que non entre no Piñeiral. Sabemos evidentemente que é moi apetecible pois intentar entrar, facer algo de deporte no interior, incluso hai quen ven a sacar algunha foto aos piñeiros. Sen embargo, a xente ten que comprender que está poñendo en risco a súa saúde, a súa vida, que xa houbo algún accidente no seu momento e polo tanto que é unha cuestión seria, unha cuestión grave. O principal perigo está nas árbores que quedaron apoiadas a medio caer e que poden ceder en calquera momento. Por iso o Concello pide extremar a precaución ata que unha empresa especializada acuda a retiralos. Tiñan que sacar esos que quedaron aí colgados por dúas polas, porque eses caen en calquer momento e caen na cabeza. E chegan aí que son grandes. Sí, que os corten para que caian, e despois os que están tirados, ese xa non hai peligro. Hai que ter precaución. Andar pero con precaución. Non queren que haxa que lamentar outra desgraza. No 2019 unha muller morreu neste paseo polo impacto dunha pola. Foi onde está aquel bar que está ali enfrente, aquel árbol que hai, caiu unha pola e morreu. O Piñeiral, moi querido e emblemático na zona, está a ser rexenerado paulatinamente cunha masa mixta de piñeiros e sobreiras. A idea é que imaxes como estas se repitan o menos posible nos próximos anos. Ata aquí o noso tempo por hoxe, quedan xa co telexornal de Marta Darriba. Graciñas e moi boas tardes.